O PSOE de Noia presentou unha moción coa intención de implantar no municipio ensinanzas para adultos. A intención dos socialistas é que a vila de Noia se converta nun centro de referencia para os concellos da comarca ou mesmo doutros como Muros, Carnota ou Mazaricos. O Grupo Municipal Socialista de Noia presentou unha moción para tratar no vindeiro pleno ordinario do mes de xuño que terá lugar o martes 30 a necesidade da implantación de ensinazas para adultos en Noia. En mandatos pasados, o Grupo Socialista xa presentara unha moción aprobada por maioría solicitando que se negociara ca Consellería de Educación a implantación de bacharelato para adultos. Sinalan que Noia podría convertirse no centro de referencia de concellos como Carnota, Muros, Mazaricos, Outes ou mesmo Lousame, Porto do Son, que tampouco contan con este tipo de ensinanza. Sinalan igualmente que no pasado tiveron lugar no Concello diversos obradoiros de emprego de cantería ou forxa que tiveron moi boa acollida e beneficiaron a numerosas persoas para aprender un oficio. Polo que creen que tamén é necesario recuperar a aula CEMIT e solicitar a xunta a realización de cursos de calidade. Por todo o exposto presentan esta moción para que se solicite a implantación o antes posible do bacharelato para persoas adultas nun centro educativo do Concello, inicialmente nalgúna das súas modalidades completando a oferta existente da educación básica obrigatoria, ademais de negociar ca xunta a implantación de obradoiros de emprego no Concello e recuperar a aula CEMIT cas melloras necesarias e solicitar a programación de cursos telemáticos para mellorar a digitalización e a saída laboral no Concello.